ese cheiro tan especial. Chotei no estar cocas, botas de goma, va a poñer patacas a lejoña, marchei sen duchar pa Santa Comba, e esta noite elijo as mosas todas. Pois eu estou de acordo coa cita de Castelao. Se nos xuntásemos todos para apoiar o galego, mellor nos iría. Tedes razón, a nosa lingua é o que nos fai galegos. Pensaba que a ela se iba a ajustar. Son suicidios, son alientos, son bicos feitos de vento, venen vida. Aí están, con esa pancarta tan impresionante que teñen, quédate na miña lingua. Nós tamén nos queredes do Igor Saloniega. A ver, tanto queríades falar con Isabel e ahora que? Que pasa ahora? Hola, chavales. Nos chamaron, había que estar aquí. Ten frío, miña nena.